Vale, vamos a hacer unha claqueta de audio. Veña, vamos a hacer claqueta de audio. Ten unha claqueta. Javi. Yo me pongo Javi. Yo me pongo Javi. Yo me pongo claqueta. No, pero a ver, dime. Con Claqueta. así. Dalle un... ¿Veo anuncios o qué? Isto caese. Ey. Hai moitas, es que hai moitas anécdotas que quero salvar. Houbo unha vez que tivemos unha hora libre e que, bueno, hubo unha vez que tivemos unha hora libre e ningún profesor pasou pola porta, miña nai. Ali, acabamos facendo unha torre de mesas que casi chegaba ao techo. Teño unha foto de Algo mando teito, que cando fixemos unha torre de mesas, eu subí unha torre de mesas e puxen unha goma na parte de arriba do teito e cheguei e olvidouseme recollela. Teño que recollelo. Podes anotalo para as seguintes xeracións. Vas, dentro de 50 anos. Sí, cría ratos. Eu, no meu caso, ainda que non chegara a facer o vídeo, sí que cheguei a falar co meu avó e con miña avoa, fixen as entrevistas e non cheguei a gravar porque non querían. Pero, según eles, sí que chegaba a ser un privilexio, porque eles non querían chegar a traballar a edades moi pequenas, aos 9, 10 anos. E o que querían era estudiar. Meu avó sí que o conseguiu, miña avoa en cambio non. Miña avoa tiña moitas ganas de estudiar, pero a escola como lle quedaba, creo que eran, que me dixera 15, 20 kilómetros da casa, non era capaz de ir andando, entón sí que tiña que quedar na casa a cuidar dos seus irmáns pequenos. Na túa época había a posibilidade de seguir estudando, porque ti ata que anos estudaches? Hasta os 12 anos. Naquela época eu non recordo a nadie que seguira estudiando. Había que ir a Villa García, o que quería estudiar máis. Seguiches estudiando? Que va, xa me gustaría. O que pasa que antes os pais non valoraban que as mulleres estudiáramos. Con que fóramos modistas era suficiente. Que estudiaran os homes sí. Si, a miña profesora, que era moi boa, chamábase Doña Elena Núñez. E portouse sempre moi ben comigo, máis que os outros, pero eu portábame ben tamén na escola. Tanto foi que veu á casa xunto a meus pais e dixolle, esta nena estudia moito e vale para estudiar. E dixolle meu pai, no, pero é a única muller que temos e fainos falta na casa, porque ten que axudar na casa e non pode ir a estudiar. Tiñamos un libro que se chamaba Enciclopedia e tiña todo de naturales, matemáticas, todo no mismo libro. Daba a mesma profesora todas as materias? Sí, todo unha mesma profesora. Escribíamos en pizarra, cunha pizarra e un pizarrillo. Que diferenzas notades vos do xeito de ensinar no tempo dos vosos avós, dos vosos pais, con respecto a hoxe? Non estaba moi apoiado o de estudar. Pero non lle daban tanta importancia, se che daban ben, pois ben, se non, pois quedabas aí. Se non tiñas cartas tampouco podías ir, aunque quixeras ir. Si, tamén era moi importante. Se ti servías, se non, a facer outra cousa e a matate. Aquí en Cambados perderonse inteligencias a mogollón, non sei de agora. Porque había moitísima xente que valía, pero que nunca poido estudiar, porque non había medios para estudiar. Así que ese instituto foi unha bendición do ceo que nos caeu nun momento dado, fai 50 anos, non? Pois fai 50 anos que temos esa sorte.
moi distinto todo. Entón, pois, había solamente unha aula e un solo profesor para 25, 30 ou 40 rapaces. Non memorizín, pero moitísimos. Primeiro grado, segundo grado, terceiro grado, etcétera, etcétera. Bons profesores. Sí, eran moi rigurosos, sí, algunhas cousas, sí. Outros non eran tan serios, máis toleraban máis. Pero polo general eran moi serios. Prácticamente ela dicía yo aos maiores que nos deran clase aos pequenos, enseñábannos a leer. Logo mamá quitoume dai desa escuela e mandoume pa do señor Felipe. O señor Felipe era un señor moi maior e coxeaba, claro, pero eu era un pouco rebelde, subíame polas mesas e el unha vez anduvo atrás de min con unha caña moi larga e como non me collía, íbame a coller, eu saltei por unha ventana. Xa non volvín a esa escuela. Despois fun a de Doña Palmira. Doña Palmira, as chavalas máis grandes, mandabas con uns paños debaixo dos pés no recreo a limpiar as escaleiras porque tiña todo encerado. Eu dicíalle, mamá, esta profesora discrimínanos porque a nós mándanos po xardín e as outras a limpiar as escaleiras e bailan e cantan. Eu tamén quero. Eu non quero irme a esa escuela se non me mandan facer eso. Bueno, tampouco parei en esa escuela e fun pa de Doña Manuela. Ali encantábame, porque ademais ali daban leite con mantequilla pola mañán e tomábamos queso con pan e según eles isto mandábanos americanos. Matemáticas, lengua, latín, era lengua e literatura, me parece, pois era latín, matemáticas, física e química, ciencias. Religión, francés, lengua, un pouco de historia de España, ese era o principal, o que nos enseñaba o profesor, o que podía facer. E as clases en que idioma eran? Tiñan que ser sempre en castelán? Sempre, estaba prohibido falar en gallego. Pejábanlo? Non pejaban, pero non sonaba ben falar en galego. Home, antes o galego estaba completamente prohibido. E se falabas era na túa casa, cos teus amigos, etc. Agora implántase na escola e pois a mí me parece ben porque home, aquí somos galegos todos e é importante saber o noso idioma, ter coñecemento. Que é unha cultura, ao fin e ao cabo. É unha ventaxe, non? Saber outra lingua máis, pois axúdanos tamén a saber outras linguas. En que idioma facíades as clases? En galego? En galego. Galego e castellano, máis ben castellano. Máis castelán? Máis castelán, gallego pouco. En aquela época, cando andaba a escola, era ditadura auténtica. Logo había que falar castellano á forza. Era bo que ainda nos deixaban falar no descanso, falar no recreo, falar en gallego, senón eu estaría sufrindo agora. O galego non existía para nada. O galego solamente falábamos cando queríamos falar castellano e metíamos o gallego polo medio, pero non había gallego na escola. Como credes que influía ata ese momento esa separación de rapaces por un lado e rapazas polo outro? Pois limitábamos moito, porque se non podías facer unha asignatura que ti querías só polo teu xénero, pois entón non desenvolvías o teu potencial nesa asignatura. As rapazas enseñabanlle outras cousas que aos homes non se lles enseñaba, xa o contaron antes, que as rapazas enseñabanse os labores e aos rapaces pois matemáticas, linguas, etc. Tamén limitaba un pouco as relacións, porque como que se un home está sempre relacionándose con homes, ou se unha muller está sempre relacionándose con mulleres, non creo, é dicir, que a edades tan tempranas se sempre se relacionan con o mesmo sexo, logo relacionarse con outro sexo, pois van a pillalo como, que isto? Non entendo, ou cousas así. Na escola e la gente ya se marchaba, los niños estaban con niños todos, y las niñas estábamos siempre con todos con niñas. No, yo con los niños casi no tuve nunca relación, aunque eran vecinos, pero como no vas a la escuela, no te encuentras, no te sales, no, sí.
E como viviste a transición? Pois quedé contenta que muriera Franco, porque era non era buena persona. Ese final do franquismo, pero que facía mella, eso chegaba a todas as capas da sociedade, por suposto a nós, os nosos pais eran diferentes hoxe en día compartimos cousas diferentes, os pais, os avós, os fillos, os netos. A min tocoume facer estudios coa lei do 70. Entendo que tiña certas cousas boas. Os nenos tiñamos unha separación diaria na que había cole pola mañán e cole pola tarde, comíamos cos nosos pais, entonces facíamos, digamos que un traballo no que familia e escola estaban moi ben distribuídos. O único problema era eso, que había que ir pola mañán, volver a ir despois de comer, volver, e así. Hoxe en día, pois, os nenos están moito tempo na escola para o meu pensar, e despois, cando rematan a súa xornada escolar, están moito tempo solos, porque os pais suelen traballar, os abuelos moitos xa non están na casa ou viven lonxe, e penso que este é un hándicap que está levando a un cambio social ás novas xeracións. Pois nós era unha escola unitaria onde estábamos os pequenos por un lado e as pequenas por outro, entonces tíamos dos profesores, un profesor para a escola dos pequenos e unha profesora na escola das pequenas. Tiñamos a escola case a 1 kilómetro de distancia, porque aquí do Muiño ao pueblo había case 1 kilómetro, entonces normalmente íbamos andando, cando facía bo. Cando o tempo estaba malo, chovía, nevaba, levábamos meu pai na furgoneta, pero, bueno, normalmente íbamos andando. Home, antes era sempre andando. E agora vas sempre no coche, non vas... Habrá algunha... A ver, hai xente que vai andando, pero ti pensa, chove moito, chamas a túa nai ou teu pai e ven a voces. A mí dixeronme que eles sempre iban andando e que se chevaban en coche era, bueno, un privilexio moi grande que non tiña. Nos isto é un privilexio porque para formarnos pois podemos andar ou ir en coche, pero nos tempos pasados pois nosos avós pois iban andando porque se querían formar, pois eso. Pois o instituto íbamos andando, non é como hoxe que hai autobús, que hai coche na casa para que te leven. Meus pais non tiñan coche, non tiñan nada. Xuntábamos 4 ou 5 ou 3 ou 6 da mesma parroquia e íbamos todos xuntos pro instituto e viñamos todos xuntos. A patas é con moita chuvia e íamos en pandillas, os nenos do barrio salíamos todos xuntos a aquela hora e moitas veces incluso utilizábamos un paraguas para acobellanos del entre 4 e 5 críos. Agora hai autobús, pero antes non tiñamos autobús, entonces ao vivir en Tragobe, pois a maioría das veces ia polo Muiño da Seca. Eso sí, tiñamos que ter en conta que cando había mareas vivas igual non pasábamos, porque non é a primeira vez de chegar casi ali ao Pombal e non poder cruzar porque non nos deixaba a marea. Ahora, se as mareas eran normales ou estaba a marea baixa, pois cruzábamos e íamos a ir xusto detrás da gasolinera da Cabana. E outras veces, se nos apetecía, pois íbamos pola carretera general, pero xa o paseiño era máis largo. Na sociedade moderna, antes, claro que podías conocer a máis xente na calle porque saían máis a calle. O calle non era o noso concepto de calle moderno, que era rúa. O noso concepto actual de rúa é un sitio de cemento onde é solo de paso. Non é para estar, é só de paso. Un concepto... Pero antes, claro, a xente pasaba máis tempo fora, na rúa. Ou tamén nas actividades extraescolares fomentas as relacións. Xa, pero antes como que non había moitas actividades. Por eso, antes na rúa.
Si, facía actividades extracurriculares, ao acabar a tarde a escuela, viña para a casa, iba con meu pai para a terra, ou iba a facer os recados de meus pais, ou algunha tarea na casa, iso todo eran extraescolares. Que non sei se sempre foi Santa Compaña a revista do instituto. Gustábame escribir, e vime involucrado entre varios profesores como Begoña González, a profesora de literatura, Lois Magariños, o profesor de filosofía. E bueno, había un pouco de todo, había xente que se dedicaba a escribir ou a grabados ou a dibuixar, xente xa dunha idade, e outros que, bueno, pues estábamos alumnos, que nos gustaba ese mundo. Mira, unha carpeta que era, pois eso, deses anos. Bueno, ten un montón de cousas dentro, pero bueno, pois pintábamos un montón de cousas, bueno, ainda ten eso, pois o que facíamos cando éramos xóvenes. Pero recordo a miña carpeta decorada así da época. Sí, porque mochila era como se estaba na escola. Cando ibas para o instituto xa penso que carpeta. Sí, que ibas ca carpeta en un libro no brazo, non levabas mochilas. Mochila era de pequeno, de as mochilas volveron agora, pero antiguamente no ibas con menos cousas, non ibas tan cargado como agora. Hoxe estades con un ordenador portátil para cada alumno, tendes pizarras digitais, hai televisores polo centro, a verdade é que as cousas cambiaron. Agora temos unha tecnoloxía que antes non tiña, e pois agora usamos os ordenadores, as pantallas digitais para dar as clases, que tamén marcan moito, porque se ti non sabes algo, rapidamente podes buscalo e decir, pois mira, pasaba isto e nós non o sabíamos. Claro, xa non fai falta, por exemplo... Pero tamén tes o profesor para preguntarle. Imagínate que o profesor te buscará algo. Tamén son ordenadores un programa do 2015, así que moi actualizado non creo que este. Bueno, con 2015 cun procesador do 93. Sí. A verdade é que temos máis recursos agora que antes. Sí, tamén. Ainda que xa non se utilicen métodos tan severos, os profesores hai algúns que siguen abusando un pouco do poder para mandar calar, que non estés aí rígido, super aburrido, atendendo, porque se segues facendo iso vai chegar un momento en que a clase das igual. Claro, poder facer o traballo na clase, pero tamén poder falar, en plan, non estar todos en silencio absoluto, concentrado no teu traballo, que sempre se che vai a mente e que aburrimento. Claro, é que non sei por que aos profes gustalle tanto o silencio absoluto, se é moi incómodo. Xa, é moi incómodo. Hablando de Reis de Roma. Non era incómodo. Profesores que amen o seu traballo. Eso, que fagan ben. Sí, que saben que van a tratar con adolescentes. Que sepan utilizar os recursos, porque recursos hai moitos. Perdón, outra vez coa mesa. Pois que non se agobien, supoño que tendrán que estudiar, entón pois que non se agobien cos estudios, que iso, que traballen do que queiran, como se ganas moito ou pouco, que non se agobien, que a vida pasa moi rápido e que a aproveiten. Moi agradable e que é unha alegría poder estar. A mí o instituto parece máis unha prisión, sinceramente. Agobio perpetua. Ao final é un centro de socialización. É moi agradable estar cos amigos, xa é mellor disfrutar do momento no que compartes xuntos que centrarte nos malos momentos de cando estás estudando. Os mellores da miña vida.